terminado. La familia, el municipio, la asociación y la corporación para cristalizar el Tras o optimismo das primeiras décadas do século XX, esa ave fénix chamada gaita galega inicia unha das súas épocas máis escuras. Unha paréntese de 40 anos percorre España enteira. E a gaita galega, unha vez máis, xeme. Xeme, pero permanece. No mar ou na montaña, na cidade ou na aldea, na Galicia da emigración e do exilio, sempre hai algún veterano gaiteiro ou algún mozo que volta ás orixes do instrumento. Os comezos de Ricardo Portela, de moitos gaiteiros que falaron dos seus comezos, que falan sempre que empezaron con frautas e gaitas de cana. Casi todos empezaron, porque, bueno, os gaiteiros que os conocemos e dos que temos máis datos, pois son desa época. A súa nenez foi entre os anos 30 e os anos 50. E é unha época prácticamente de penurias, donde hai moi poucos recursos, entón non lles quedou outra que empregar estas gaitas. Estes instrumentos na maior parte de Galicia son simples, só levan isto, pero despois moitos sitios da zona oriental levan dous tubiños, un fai o roncón e outro fai a melodía. E incluso hai sitios onde van agarrados con fío de coser e forman un instrumento duplo. E despois na zona central tamén lle poñen un terceiro tubo. Entonces este do medio máis longo fai a tónica, o que fai o ronco da gaita, e este pequeniño fai unha quinta, que é o que fai o ronquillo das gaitas de ronquillo. Ese clásico da música, ese imprescindible faino ti mesmo, aquí, no mundo da gaita galega dos anos 40 e 50, aparece elevado á súa máxima potencia. Os de vento normales pois van desde a palla de centeo hasta a frauta, o frautín traveseiro. A palla do centeno é hueca, por momento. Ten nudo e nudo. Facíamos as gaitas deso. Ali en casa ainda as teño. Ainda teño gaitas desas. É palla desa, porque é onde vio porque hai palla máis gorda e máis grande, e eu iba buscando nas terras as mellores pallas. Antes collíanse moi ben porque se segaba a mau, e víanse moi ben. A palla boa apartábamosla. Era tocar de boquilla porque é pequena, non... E depois facíase dunhas cañas que saen nos prados. Nos prados hai unhas cañas máis fuertes que son grosas xa. E daquilo facíamos flautas e tocábamos coelas tamén. Mira, parece unha gaita. Temos farrapos, non? E cando parece que vai sonar, o vento, pois sona o golpe. A subila e a baixala, a costa de Rebordelo, a subila e a baixala, perdín a pinta do pelo. Desa postura de gaiteiro total. Faustino Luis Seoane é do Cañizo, na Gudiña, xa na fronteira de Ourense con Zamora. Este gaiteiro centenario é un dos derradeiros da súa xeración. Acabouse a guerra, empezou no 36 e foi, mentres tanto, estuve-me platicando coa gaita. Eu viren da guerra, un que era algo aficionado ao tambor, caramba, viñan loucos porque querían era tocar e bailar. Porque levaron, claro, despois era o 39, levaron 3 anos esclavos ali
Efectivamente, para o 40, do 40 para diante, todos os días baile. Que querían era baile. Viña un da min, é que tocase e pronto. Que querían era baile e divertirse con as mulleres. Con motivo da Guerra Civil, pois que os grupos desfixéronse porque polas desgracias propias da guerra, non? Pois que morren familiares ou morre algún dos membros do grupo, o grupo deixa de tocar. É unha situación traumática para a cultura, para a música non só galega, sino de todo o Estado español. Eu fui un mozo casi nos primeiros anos da posguerra. Eu no 43, 44 xa sacaba a bailar as mozas, tiña 15, 16 anos, etc. Ás veces falaba con outros adolescentes, anos despois con mozos, vamos á festa tal sitios. Non, alá non vamos, ali toca un geiteiro, porque nós éramos brutos e falábamos con geada. Ali toca un geiteiro, era unha festa, non tiña categoría. Tiña que tocar unha banda de música ou 10, 12 músicos dunha banda, por exemplo, a Lira de Ribadavia, que tocara un gaiteiro. Non nos gustaba a nós, que éramos da aldea. Que dirían os señoritos, os do casino? A posguerra marcou moito. E despois, pois, os anos 50, por aí, pois, foron empezando a ser sustituídos tamén por outras grupos que empezaron a chamarse conjuntos. Os conjuntos, que xa incorporaban música máis moderna, máis de fora de aquí. E tocaban, pois, a mellor teñen unha batería, teñen un acordeón, esos foron os que empezaron a sustituílos nas festas populares, nas festas dos povos. A empresa do Porriño Celtia publica un anuncio sobre o seu novo produto, un insecticida chamado ZZ. A sátira de Berlanga, Bienvenido Mr. Marshall, estréase nas salas de cine con grande éxito. A finais do mesmo ano, o célebre folclorista americano Alan Lomax percorre España e Galicia baixo a atenta mirada da Garda Civil. Lomax chegou a Galicia no outono de 1952 e un dos primeiros sitios onde se detivo foi en Faramontaos da Merca, tamén na provincia de Ourense. 7 anos despois, unha das grandes lendas da historia do jazz, Miles Davis, nese disco Sketches of Spain, colle este tema de Pan Piper, o gaiteiro de Pan. Entón, o aficionado, o seguidor, queda sorprendido, porque é toda unha delicia escoitar a un dos grandes virtuosos, nada máis nada menos que reinterpretar esta Alborada de Vigo. Alan Lomax recolleu durante 2 meses pezas tradicionais por diferentes lugares de Galicia. Faustino Luis Seoane, o gaiteiro do Cañizo, é un dos poucos informadores do musicólogo americano que continúa vivo. O Alan Lomax, pois foi eso, que viñera aí un día polo pueblo, pasou, era no inverno. É normal que estaba o tempo bueno, e pasou polo Cañizo, e presentouse ali, nos estábamos tocando, e cando se presentou o tío ali, dixo que sí, que podíamos seguir tocando. Foi polo aparato, tuvo ali, estuvo grabando un aparato, parecía así como unha nevera. El puso ali, era grande, recollíanos o que tocábamos, nos recolleu entón. Estuvo aqueles días ali, grabou todo, hasta andar no carnaval co carro, daban con carro, colleu o canto ao carro e o que falaban os homes, dixía, ei boi, e cantaba o carro, e todo aquilo grabou. E dai marchou para América. E na América estaba unha do noso pueblo ali, e colleu a cinta, viu a cinta, e mandoulle para aquí. A cinta dali, pero claro, tanto pola xa viña raiada e xa se divisaba pouco. Porque cando veron, claro, naquela época, todos a pola, a cinta,
Cando nos a trocaron ella nos a enseñar, bueno, xa viña máis usada, máis arraiaba, xa non chirraba ben. Para nós é igual que Paco de Escornabois, pois, un dos gaiteiros referentes da provincia, a nivel tanto de interpretación musical como de, bueno, hoxe en día que xa pasou bastantes anos, pois, da xente que nos queda así como referencia de todo do xeito de tocar que había na provincia. Estes gaiteiros que vivían aillados na montaña, como o caso de Faustino Luis Seoane, non é que desenvolveran eles unha única maneira de crear, senón que incluso as circunstancias obligaban que a hora de copiar, pois, houbera que traballar cos pequenos mimbres. Evidentemente, volvemos a ese tema recurrente de que a necesidade obriga, e todo isto era froito das circunstancias do momento, claro. No ano 34 foi a tocar a banda de Verín para o meu pueblo. E eu xa copiei daquilo, xa iba copiando, xa todo o que tocou a banda ali, xa eu aprendía todo. E o compañeiro tamén, catábamos moi ben, despois tirábamos por aquilo, todo o coíamos, exacto, é onde tal, onde veamos que non iba ben, cambiábamos de nos, así, piezas de antes, rectificábamos, saben o que podíamos. Efectivamente, que collemos un éxito aí por trás da serra e para esos pueblos desde Zamora, por aí, todo por aí, todos as festas de ano eran para nós. Non pagaban moito, pero sí, pagaban 5 pesetas por día. Pero daquela eran moi bonitas porque mandiñan a un. Nas verbenas, nas festas, comenzan a aparecer as orquestas. Comenzan, lóxicamente, a ter unha preeminencia especial as bandas. Os tempos, a verdade, que non son nada fáciles para as gaitas. A situación política, a situación social, non era especialmente proclive a este instrumento. Atuei moito, sobre todo cos Montes de Lugo, e ibas a tocar polas festas, non? E, bueno, eu lle explico aos rapaces, porque incluso é a miña obriga de que, bueno, que eran bastante despreciados, pero a un nivel bastante xeral, non? Isto de chamarte payaso, parecen de carnaval, os nenos rindos e os pais, pois claro, facían o mismo, non? Épocas duras, Recordo unha vez que fomos tocar a entrada de Marín, un puebliño que non me acordo agora como lle chamaban, a entrada de Marín, tocamos ali e cantamos en galego, e se che dijo que nos tiraban arriba masás ou tomate non sei que era, que había que cantar en castelán. E non nos deixaron botar o hino galego. Veu a comisión arriba e dixo non podes botar aquí o hino galego. Estaba prohibido naqueles anos. Houbo certos problemas para os gaiteiros tradicionais, por exemplo, nun momento dado se exixía estar sindicados para poder tocar. Incluso o cura do pobo, se se enteraba de que facía unha festiña un domingo, pois o denunciaba o gaiteiro. Por exemplo, nos contaban gaiteiros da zona de Randín, necesitaban ir a Xinzo a pedir unha autorización para poder facer unha festa un domingo, co cual o que fixeron foi deixar de tocar, sencillamente. A figura do gaiteiro, da música de gaita, foi esmorecendo un pouco, pero ainda estaba como un xeito importante en algunhas zonas de música para baile. Tamén tiña componente ritual, unha festa sin foguetes en Galicia, sin un gaiteiro facendo alborada, pois como que esa non era festa, non? No 1934 creouse a sección femenina, unha derivación de Falange Española presidida por Pilar Primo de Rivera. Ademais da formación das mulleres nos valores patrios, a sección femenina ocupouse especialmente da reinterpretación e difusión do folclore das rexións españolas. A través, por exemplo, da sección femenina e dos coros e danzas, se buscou, de alguma maneira, uniformar a cultura musical de España, non? Intentábase, por exemplo, que os galegos aprenderan a bailar a sardana, valoraran o cantejondo andaluz, eso incluso nos seus programas aparece así, e entonces, pois, é algo que vai en contra, digamos, da antropoloxía ou da etnomusicoloxía, que máis ou menos cada sociedade, cada cultura, pois, xenera a súa propia música. Cuando los catalanes sepan cantar las canciones de Castilla, cuando en Castilla se conozcan también las sardanas, cuando las canciones de Galicia se canten en Levante,
Cuando se unan 50 o 60.000 voces para cantar una misma canción, entonces sí que habremos conseguido la unidad entre los hombres y entre las tierras de España. Eu non vou reivindicar a sección femenina, evidentemente, pero eu creo que non fixeron un mal traballo, así a todo, porque isto podría ser como Portugal, que os ranchos folclóricos son iguais no Alentexo e no Algarve que no Miño. Aquí non, aquí a sección femenina traballou por partes e traballou dunha maneira, creo que con bastante criterio, independentemente de que o mellor traballo etnográficamente pode ser cuestionado. Pero fixeron un traballo de música galega. E foi o legado que foi quedando aí. Hai un legado interesante da sección femenina. Eu non vou entrar en si se prestixiaba máis ou menos o instrumento ou non, pero en calquera caso o instrumento nunca deixou de tocarse. Podría haberse tocado guitarra flamenca en vez de ou calquer outro instrumento que sustituíra aos propios, e sin embargo non se fixo así. Eles traballaron sempre respetando o folclore propio de cada lugar. O franquismo empregou a ideoloxía e a cultura pois dunha maneira bastante especial. O que lle interesaba era que estivesen controlados determinados territorios, e unha maneira de controlalos era dándolle, especialmente País Vasco, Cataluña e Galicia, dándolle ese elemento idiosincrático como ferramenta ou como materia prima. Entón aí entramos xa no que podemos denominar non un produto folclórico, non é a tradición en si mesma, senón un produto folclorístico, é dicir, unha elaboración desa tradición. Neste caso, con fines, ás veces, ideolóxicos. O 4 de outono do 57, a Unión Soviética pon en órbita por primeira vez o satélite espacial Sputnik. O goberno crea no Porriño o Polo de Desarrollo. Black is Black de Los Bravos é o disco máis vendido en España en 1966. A tecnoloxía do vinilo comeza a estenderse por España nos anos do desarrollismo, e os gaiteiros próximos á cidade teñen acceso a discográficas como Belter, especializada no low cost, pero que sería moi importante na difusión desta música entre os mozos. Os irmáns Garceiras en Melide, Airiños do Parque de Castrelos, os Morenos en Lavadores, os irmáns Portela en Viascón, son nombres, son formacións que acostumbraban a gravar discos, aqueles singles con 2 cancións por cada cara, e aquelas cassettes, lóxicamente, que se vendían nas gasoliñeiras e que se vendían nos bares. Pero por riba de todos estes grupos destaca un nome. Os Campaneiros eran punto e aparte, e ademais marcaban esa diferencia entre forma e sustancia. Parecían un poquinho desarapados, incluso así demasiado rústicos. Pero a hora de velos tocar, a cousa era para quitarse o sombreiro. A verdade é que gañaban, triunfaban en todo canto concurso se presentaban. Dixo uns homes xa de idade, unhas gaitas que, bueno, aquilo non había por onde coller as vellas, digo, alguén me cajo nel. Eu dixo ao Francisco, que era o máis vello dos Montes, foi o fundador do grupo este de Lugo, e Francisco, oi, estes homes, así esta coisa, el sempre me recordaba moitas veces, mira que gaitas teñen, eso, van tocar, veñen ao concurso estes. A ignorancia, non? Daquela, eu recordo que me dixo así moi seco, era, tú espera que os coitas tocar, depois falamos. Podenos tocar, xa no Pasarúas, e pon o concurso, quedé enamorado totalmente deles. Son o prototipo dos gaiteiros de sempre. Eu non conocín os outelos directamente, pero os campaneiros serían dese estilo, quero dicir, eses gaiteiros que a vida súa é a gaita. A vida súa é a gaita. E logo que son geniales a hora de reinterpretar. Quer dizer, moitísima do repertorio, por exemplo, dos campaneiros, que é un repertorio particular deles, son cousas que eles mesmo lle iba salindo, e cousas que moitas dices, pero como unhas persoas que non tiñan preparación musical, digamos, de estudiar solfeo, que tiñan esta inspiración. O nome artístico viña
do alcume que tiña a familia, os campaneiros. Xa en 1926 estaba aí ese núcleo duro que eran Xosé e Ramón Baliña, e a súa fama como músicos a verdade é que se estendía a todas as terras do Salnés. Nas festas que eu escoitaba de lonxe que eran os campaneiros, porque os diferenciaba, pois eu iba toda a mañán detrás deles escoitando a súa música. Gustábame moitísimo, eu de feito xogaba cos meus amigos a facer procesións ao redor da casa dos meus pais. Un día de San Cristóbal, debía ser no ano 75, eu estaba na casa tal, e meu pai veu co coche rapidamente, ven conmigo, tal, ven con nós. E levoume ali, estaban os campaneiros con eles e tal, e estaban tocando, e me puxo ao lado a tocar, eu, todo cheo de razón, puxeme a tocar o tambor. Eles viron que os levaba perfectamente o ritmo, que os acompañaba perfectamente, entón claro, dixeron a meu pai, bueno, pois en San Roque ven con nós, pero todo cheo. José o que facía é ir a xunto o director da banda de Lantaño, que é do Concello de Portas, ou ben a xunto o director da banda de Vilanova, para que lle cantara esas partituras que a él lle mandaran. Entón, a partir de que o director lle cantaba ou lle decía como eran máis ou menos as melodías, claro, eles facían o seu repertorio. No caso das polcas, sobre todo, era propio deles, non? Despois tiñan xotas realmente brillantes, como Aires de Carnaval, que son xotas que eles ensamblaban collendo unha parte dunha xota popular, outra doutra, pero que realmente deronlle unha estrutura absolutamente brillante, non? Eles non sabían solfeo ni nada, o que si teñan un oído prodigioso. Os irmáns Baliñas eran personaxes peculiares, principalmente Xosé, que tiña un destes caracteres así un poquinho difícil. Era un home creativo, un home moi metódico e moi riguroso, pero tamén eu creo que non é exagerado dicir que tiña bastantes malas pulgas. Sobre todo, ele era tiña moito medo a que te copiaran as súas creacións. Era moi receloso cando tocaba, cando interpretaba, a que alguén puidera aproveitarse en definitiva. Polca dos campaneiros acabou sendo, co pasar do tempo, pois evidentemente un desos temas tradicionais que e a xente bailaba e eu penso que poucos como eles foron tan innovadores. Eles recorrían, bueno, non toda Galicia, o mellor, pero si, dende San Xurxo de Sacos viñan a Vigo, iban a Padrón, de aí para arriba tamén, Santiago, e para eles que botaban días e días fora da casa, era unha fonte de ingresos moi importante, porque eran, no caso dos campaneiros, eran labregos. José Baliñas, que era, digamos, o cabeza, pois era un tío moi serio e moi que quería facer as cousas moi ben, non? Tanto a percusión como o irmán, pois lle exixía que tocaran ben, que os golpes os deran cando os tiñan que dar, que afinaran o ronco ou o bombo co ronco e o tambor tamén, tal, o sea, cuidaba eses detalles que daquela, pois, había moitos que non o apreciaban. Ademais, os campaneiros tiñan unha curiosidade nas gaitas, aparte de unha gaitas vellas, os punteiros. Digo, a verdad, eles tiñan, recordo, uns dedos moi gordos, porque eran labradores 100%, non? Tiñan uns dedos enormemente de gordos. Mira, eu non os teño delgados, pero eu creo que un dedo meu collía polo furado dos punteiros deles, enormemente. Bueno, pois iso foron arreglándoos eles. Os foron compoñendo eles.
a base de navalla, así os decía, pero a base de navalla foi alargando, agrandando o furado, hasta que eles foron buscando o que eles querían. Que pasou? Non lle saliu unha tonalidade concreta, porque non, era imposible. Estarían en do brillanto, sabidos en que estarían, non? Non terían unha tonalidade concreta, non? Pero sonaban moi ben. Eles, pero quero dicir que eses afinarlos eles. A navalliña, como eles decían. Arousa nunha terra de excelentes gaiteiros, pero unha mágoa, non todos tiveron ocasión de gravar discos ou gravar cassettes. Por exemplo, acordámonos de Palla Mallada, que chegou a facerlle sombra aos mismísimos gaiteiros de Soutelo de Montes. Incluso anos despois sí que houve outras formacións, como os nosos amigos de Catoira, os Areiras, que sin embargo sí que conseguiron gravar. Os tótems máis tal eran os gaiteiros locales, era pola proximidade. Me encantaban, para min ver os Oreiras era unha maravilla e me gustaba moito o ben compenetrados que estaban e algúns deles tocaban de maravilla e algúns deles me influíron sin haberme enseñado eles directamente nada. O tamborileiro dos Areiras me gustaba moitísimo como tocaba e eu moitos toques que fago hoxendía e que levo feito e tal, pois era de verllos a ele. Dos Areiras é a Muiñeira do Areal, unha peza popularizada por Milladoiro que lembra claramente Estoutra de Beethoven. Contra o que moitas persoas chegaron a pensar, esta cita culta non é cousa dos Milladoiros, senón que xa figuraba no rexistro orixinal dos gaiteiros de Catoira. Mahler, Ravel, Falla, Brahms, certamente son moitos os compositores clásicos que se achegaron á música folclórica ou tradicional. Sen embargo, son moi escasos os exemplos contrarios. A mediados do século XX, a xeografía da gaita galega dibuxa claramente unha fronteira entre o norte e o sur de Galicia. Cos ollos pechados podías distinguir perfectamente si quen tocaba era da Ría de Vigo, si era da Ría de Arousa, si era da terra, en fin, as terras de Lugo, e o podías distinguir porque había, pois, desde leccións digamos, por zonas, por exemplo, de tonalidades. Abaixo, no sur de Galicia, gustaba moito, pois, gaitas en tonos do sostenido, re, tonos así ledos, ¿no? como a zona. As zonas norteñas pois eran máis de gaita tumbal, en si bemol ou si bemol brillante, ¿no? Un poquinho máis alto, ou en do, a gaita redonda. Nas Rías Baixas se caracterizaba por usar gaitas máis grileiras que ven sendo un pouco máis altas, máis agudas que as gaitas en do, non? Era un estilo que se caracterizaba por moito ornamento. Se ornamentaba moitísimo todas as melodías, non? No interior e no norte tocábase máis liso. Tocábase con moita menos ornamentación, con moito menos vibrato tamén. Aquí nunca se cortaba a gaita, aquí non se corta, non se facían silencios. En cambio, no norte eran aficionados a facer melodías nos que, bueno, houbera que demostrar esa habilidade técnica de cortar o sonido e volver a colocalo, non? Os morenos de lavadores eran a equivalencia dos campaneiros de Vilagarcía. Por esas cuestións tráxicas que moitas veces ten a vida, tamén había un certo paralelismo, porque nos componentes de ambas as dúas formacións había xente que tivera problemas na época da Guerra Civil porque formaran parte do bando republicano. No caso concreto, ademais dos morenos, incluso con aspectos familiarmente bastante máis tráxicos. Son dos gaiteiros que teñen moitísimo sabor e que aparte que representan moi ben as Rías Baixas e a zona de Vigo, que foi unha zona
moi fructífera, digamos, en gaiteiros, e en gaiteiros moi bons. Toda esa zona, Vigo, dou unha cantidade de xente para a música tradicional, e sobre todo no que a gaita se refire, que poucas, eu penso que poucas zonas de Galicia o tuvo tan vivo. Na Galicia Norte, os tempranos de Irís xa gravaran para o musicólogo Alan Lomas e, aínda que non se preocuparon por deixar constancia da súa música en rexistros sonoros, foron un grupo de éxito nos escenarios internacionais, moitas veces acompañando a corais da Coruña. O avó tocaba acordeón a diatónica de Botos e traballaba na fábrica de tabacos, que había daquela 2.000 personas, xa tocaría para todas as festas. E, pois, meu pai, no ano 23, poñamos 23, máis ou menos, monta o cuarteto de gaitas os tempranos de Irís. Eu iban, por exemplo, a tocar a Irís, as festas de Irís, en xunio, eu subía Monelos e iba mirando para o ceo a ver os foguetes, non sabía onde estaban tocando. Xa iba mirando para o ceo, andando, ao mellor con os playeros que me comprara a miña nai, ou uns zapatos de segarra de Calle Real. E, bueno, iba vendo, e andaba andando a laborada con eles. Collía foguetes de canaveira, que facían os pallos do roncón, os facían cos foguetes que eu collía. Bueno, estas historias todas. Depois acompañaba en Santa María Doza a procesión para San Antonio, levaban a nenas do ramo, estas historias. E aí me crio eu. E daquela nadie me obrigou a meterme gaiteiro, nin tamborneiro, nin pandereteiro, non me obrigou nadie. Non. Pero entrei con cariño e con moito amor. Pepe Temprano é o derradeiro desa dinastía familiar e musical de Irís, de un gaiteiro urbano, sobre todo nunha cidade como a Coruña, onde abundaban as iniciativas de corte folclórico, abundaban determinadas posibilidades que evidentemente outros compañeros seus que vivían no mundo rural pois non tiñan. Actuamos para o Papa en Santiago, estivemos no Festival da OTI en Bos Aires, moi ben, Iberoamericano Festival, ben. No Teatro Colón, foi unha cousa televisada para todo o mundo. Estivemos un viaxe, unha gira de 25 días, Le Mans, Poitiers, Tours, Angers, en Francia, París, todo. Era na ditadura daqui, e daquela, ali xa había de todo. O que non ves agora, xa o había lá. A postura de Temprano é un pouco atípica. 50 anos despois, aínda sigue insistindo nesa línea purista e sigue, bueno, se me permitide esa expresión, ofrecendo un certo desprecio a esos gaiteiros do rural que tocaban que si cumbias, que si cha-cha-chás, que si polcas. Cada un que sea como queira, é que toca o que queira. Pero non podes facer unha música e ser gaiteiro e faz a música, inspírate no que queiras. E faz a música e ponlle aires de Betanzos, pero rumba de Betanzos non. Ou non? Te inspiras, faz unha música, non tens que dar explicacións. E pos aires de Betanzos, ou non? E non pos rumba de Betanzos. Joder, é grave. Para mí. E se me tocara unha prime desas, me collía unha pandereta boa, un tamboril bon, un bombo, me buscaba 5 persoas comigo, 6, e vamos a tocar por todo o mundo. Punto. Pagando eu, claro. Os pioneiros do folk en Galicia recoñecen a súa débeda con esta parella de artistas, Maruxa e máis Pepe. Os Rosales de Asados, en Rianxo, serían precursores de moitas cousas que pasarían a partir de entón.
Él decía sempre afinación, tempero e espírito de Galicia. As Rosales tiñan que facerles un monumento. Nunca, nunca, nunca aburren a xente. Nos temos cartas, temos tido aquí cartas, nas temos guardadas, de Buenos Aires, do centro de todo, casi de toda Europa, cartas aquí felicitándonos polas afinacións e as pezas da gaita dos Rosales. O fillo Mario, Sandra, este é un compañeiro da fora, Pepe, sí, un viciño, este é outro viciño que era o do tambor, Pablo. É un alumno do Centro Cultural Simón Varela, sí, que era un alumno meu. Este é José Romero, o patriarca, claro, e Maruxa, que son eu. O ser músico era unha cosa, pero o ser gaiteiro era outra. O ser gaiteiro era menos que ser músico. O dicían, non? Dicían, non? Ama que o gaiteiro que era borracho, porque vivían moito, porque por onde iba daba viviño, ainda hoxe. Claro, os gaiteiros, como andan por aí adiante polas portas, iban nas alboradas, veña, a parar aquí a tomar unha copa, a tomar viño. Claro, xa te pasabas de beber, pero non era, porque o borracho non se pode tomar. Pero era o que había. Era o que había daquela. Eu salín de todo eso. Salín de todo eso e puxeme nun nivel xa con todos os respetos. Antes de empezar a orquesta nas verbenas, tocábamos nós media hora antes para abrir a festa, que se di. E despois, cando era no descanso, que as orquestas iban a cenar, tocábamos nós unha hora nese entremedio. Pois había, xuntábase máis a xente a esperar que subíramos nós. Porque, claro, empezábamos a botar cancións e a xente non se aburría, porque non botábamos só muiñeiras, botábamos bailables, botábamos pasodobles, rumbas, ata chegábamos a tocar rancheras, cantadas. Presentábamos os temas que tocábamos, que non era chegar ali a tocar así, nós presentábamos os temas, movíamonos, dámoslle aire, vida. Depois estabas arriba, era unha cousa estar abaixo, e outra cousa ver estar arriba no escenario, e ves todas as cabezas abaixo, todos así. Claro, que pasa que hasta non respiran, que están a esperar a ver que sale, non? E diste, bueno, estánche criticando, ben ou mal, pero ves a toda a xente así, dunha maneira que bueno, que cando acaban todos a aplaudir, claro, ves satisfeito, ás veces os cuartos non valen nada, a satisfacción que traes é a máis grande que podes levar desta vida do traballo que fixestes. Pasei noites e noites sin dormir, moitas. Vir da parte de Viveiro e dormir ao mellor un par de horas no coche e ao outro día ás 9 da mañá sabía que estar ao mellor en Ribeira ou en Ajiño ou Currubedo por aí. Parar no camiño onde había unha fonte, baixar a lavar a cara para refrescarte, lavar a cara e meterte no coche e outra vez. Pepe Romero sempre tivo moi claro que el quería ser músico profesional, dignificar a figura do gaiteiro, reivindicar a súa importancia. De feito, esa realidade que chegou tempo despois debe moito a ese traballo, a esa postura de xente como Ricardo Portela que permitiron que esta figura alcanzara a súa maioría de idade. Había moitos grupos de gaitas que iban, pero a unha que non cantaba, nin presentaba, puñense ali como se diría así un pouco asustado nunha esquina, e dista, pero non, nos poñemos adiante un frente, os micros por adiante, como se fora unha orquesta máis, sin medo. Iban facer, se os demais pintaban a mona, nós tamén. Entón, eu mesma non obliga de compoñer cousas. Viña para dúas gaitas, para tres gaitas. E, bueno, despois metémoslo o canto. Metío o canto, que a gaitas tamén. A muller te facía unha primeira moi boa para temas cantados, populares. Moitas creacións tamén eran dela. Tamén sabía moitos cantares de
cando cantaba ela na súa aldea, que eu compuñía e arranxaba. José sempre sabe o que hai que tocar. Entonces, nunca aburren a xente. Tocan como los músicos de jazz, porque ninguno del grupo sabe qué se va a tocar después. José empieza y ellos se enganchan. Esa é outra característica fundamental do Rosario. Por eso non aburren nunca. Eu ia a Rianxo, descubrín ali a maravilla da aldea e había un home ali, José, tolo pola gaita, cuya historia pois vivina casi de maneira total. De pronto empeza a tocar cunha vixiga dun porco. Arma a primeira gaita, confúndese de mans. Cando colle o punteiro, as mans están colocadas de maneira invertida, porque aprendeu a tocar só. Moi pronto, de maneira natural, Maruxa, a muller de Pepe, faise cargo da voz e a percusión, un pouco pola súa forte vocación artística e outro pouco para que todo quedase en familia. Naqueles tempos non había radio na casa, non había televisión, non tiñemos nada, porque no ano 62 e nos anos 30 e no 36, cando nascín eu non tiña unha radio na casa. E daquela nadie éramos todos probes. E non había nada. Bueno, entón, onde nos xuntamos aos domingos, as rapazas nunha aldea, xuntámonos a tocar a pandareta. E foi onde se aprendía. Tocabas a pandareta, cantabas cancións, mataba os rapaces, éramos rapaces e rapazas. Os rapaces poñíanse nun lado, as rapazas no outro, e nos cantámos cancións ela con un desafío que se di. Gustábame cantar, pero sin saber que iba a entrar no grupo. E cando aquí ensaiaba na casa, pois eu viña a cantar unhas cancións que se cantaban daquela, e dicían eso, sempre, que lástima de que non fora un home para vir con nós. Andaba buscando por aí un que me tocara o bombo, pero non tiña, porque cada un que tocara comigo marchara para a migración, non tiña. E por si fluía tamén moita roupa, non tiña roupa tampouco, foi cando a muller se me meteu un pouco e dixe, mira, non busques máis por aí porque fago cheo estas festas. Eu tiña unha seguridade en min mesma, que dixía, eu vou ao lado do home, vou salvar unha situación que a necesitaba, que non tiña un compañeiro, vou ganar un peso daquela que facía falta, ganar un peso para comer, para vivir como a ele. Cando chavas a noite traías 4 pesetas nada no bolsillo, e vou ao lado dele e a miña xente que diga, non me importa, eu vou salvar unha situación, vou ali facer o meu traballo como se fora outro calquera. E a mí o que digo ao público non me interesa, eu non vou facer daño a nadie, só vou facer un traballo que eu necesito, é máis por lado do meu home, e onde vai ele vou eu. E despois, se o muller non me quería, e despois non a pude quitar máis do grupo, ainda hoxe. Aí quedou. Eso axudounos a xuntarnos máis, a unirnos máis como matrimonio, porque claro, tíamos o compromiso, o que tiña eu, tiña o ela. Cando empezaba a abrir, xa empezábamos a tocar. Hasta setembro casi non parábamos. E recordo que no mes de agosto tuvemos en todo o mes un día libre. Un día libre, todo o mes de agosto. Había que cambiar as roupas, as camisas, polo menos había que lavalas casi todos os días. Eu salía a mañán candeires e antes de marchar eu tinha que levantar media hora, unha hora antes para preparar o desayuno para todos, que éramos 3 ou 4 da casa, vestirme, marchar candeires, dar as alboradas, que daquelas alboradas eran dicindo completas. Había que dar por todas as portas, porque todos querían que lle foran tocar a porta. Se non probaban, non foran pedir, que non lle daban. Bueno, ao vir á noite había que recoller a roupa todas, as camisas, pollelas unha pouquilla de agua, que naquela, a verdad, non había lavadora, non tiñamos lavadora.
había que lavar unha bañera de agua, porque nada máis que era que non saban, era só quitarlle o sudor, puñela a cojar para esa, ao outro día esa planchala, e para outro día, e así todos os días. Eu iba e viña como eles, cantaba e tocaba e andaba. Había xente que iba a velos aos Rosales de Rianxo, a ver a Maruxa cantar e a José tocar, porque, bueno, eles mesmos eran espectaculares xa, e o siguen sendo, evidentemente, non? A loitar. E chega ese momento dos cantautores políticos. Aparecen aí no mundo universitario, alá polo ano 68, 69. E volvemos a un momento especialmente delicado para a gaita. Aparecía asociado incluso como instrumento do réximen, que si as festas populares, as romerías, a sección femenina, o de asociar gaita con canción popular reivindicativa de cantautores, non casaba demasiado. A gaita é unha vez máis deostada, aínda que nesta ocasión existe unha xeración de gaiteiros disposta a dar batalla. Nesta época en que estamos a referirnos, de finais dos 60, comezo dos 70, pois moita xente da que empezaba a facer música pois de autor en Galicia tampouco se interesaba especialmente pola gaita, máis ben incluso ás veces había os máis e os menos, porque había esa visión da gaita pois como non precisamente progresiva, non sonaba a Woody Guthrie, ni a Pete Seeger, ni a Joan Baez. Nós percibímolo nos primeiros momentos de Faíscas, non? Nos en algúns momentos, en algunhas cousas que fixemos conxuntamente, resulta que nos meteron no medio de algúns cantautores. Para algúns cantautores nós éramos un pouco un relleno, bueno, a ver, estes que veñan aquí a facer un pouco de tempo, algo así. Cando, para min, e para os meus compañeiros, quero dicir, estar tocando a foliada de Tenorio ou a muñeira de Chantada encima dun escenario era un acto tan reivindicativo como estar cantando un texto de Celso Emilio ou de Rosalía. Si Franco usaba a sección femenina ou Educación e Descanso para todas aquelas demostracións e tal, é dicir, todo o que tuvera algo que ver con flecos, non sei que, xa se metía todo nun mesmo pano. Cando moitos gaiteiros non tiñan nada que ver con todo eso, eles facían a súa función como mellor sabían e non había outro pozo ideolóxico detrás. É complicado de ver do punto de vista de hoxendía que, non sei, que cousas como o fiadeiro, xacarandaina, ese tipo de cousas, naquela época foron absolutamente estruturas fascistas. Hoxe sería absolutamente imposible de entender. Faíscas, desde o primer momento, tuvo claro que era facer música como os cuartetos tradicionais, pero non quedarse aí. Quero dicir, esta música que estamos facendo é unha música que hai que poñela en valor, hai que reivindicala, é dicir, é como estar defendendo que non tiren este cruceiro ou que non tiren este hórreo, porque se tiran eso, están acabando con unha memoria colectiva de moitos séculos. Cando aparecen Faíscas no 74, claro, nos levamos desde o 68 xa o seu tempo. Por certo, vivimos en Santiago no mesmo piso, enfrente da estación, e mutuamente nos sentíamos de vez en cando, pois sentíamos unha gaita polo patio interior, non? Sonan ben e tal, pero claro, era un montón de pisos, non coincidiríamos ni estudiábamos no mesmo sitio, etc. E xa digo, nos coñecemos de casualidade salindo rumbo ao concurso vestidos de gaiteiros, non? Os raparigos de Ferrol, xuntamente con Faíscas do Xiabre de Catoira, con Agustín Maroñas de Rianxo, incluso algúns anos despois Musicas, foron todos eles gaiteiros nacidos, xurdidos no mundo universitario, que logo seguiron o seu camiño e pasaron a formar parte do que sería esa idade dourada que viviu o folk galego. Fomos raros, e non só en Ferrol, porque realmente hasta onde eu sei, pois grupos da nosa idade daquela época pois realmente non
Non é que non soubera, logo coñecín algún, pero non tiveron, digamos, trascendencia, non? Era un momento curioso porque, por unha banda, había unha certa mirada peyorativa para os gaiteiros, pero por outra parte non se prescindía en absoluto deles, non? Eso percibimos e intentamos reaccionar, digamos, con dignidade, non? E a dignidade era, en primeiro lugar, tocar ben. Por outro lado, cuidamos moito o que diríamos agora o look. Empezou a correrse por aí pois, que había uns rapaces que tocaban ben, que iban ben presentados, que tiñan repertorio. Fixemos cartos e, por certo, proporcionalmente, daquela se pagaba bastante mellor os gaiteiros do que se paga agora. Eu si tiña daquela percepción de estar como protagonizando un... como decirlo sin sonar pedante, ter a sorte de estar vivindo pois uns tempos que se estaban esfarelando, se estaban esvaecendo, estaban cambiando. Ás veces pasabas un ano por unha festa e tocabas para aquela señora, o ano seguinte, se te daban en contratar outra vez, igual aquela señora xa marchara. Foron as derradeiras vacacións de Francisco Franco. As mellores corais de Galicia actuaban no pabellón de Riazor, na Coruña, nun acto presidido polo Generalísimo. E o engadido final dunha peza non prevista no programa por parte dunha das corais suscitou unha reacción no dictador que se converteu na noticia oficiosa dese verán na Coruña. Recuerdo que foi en el Palacio de los Deportes que había una actuación de corales de todo tipo y ese acto lo había presidido el general Franco, que era el presidente jefe del Estado y caudillo popular en cuanto a la denominación. Y efectivamente actúan todas las corales y en un momento cuando ya se estaba finalizando la actuación, el que presidía ese acto, el que lo organizó don Luis Iglesias de Souza, pues se dirigió al jefe del Estado, que estaba allí en el palco presidencial, diciéndole con estas palabras: Excelencia, si podían cantar el himno gallego. Y la respuesta de Franco fue inmediata, diciendo que sí, que no había inconveniente, y por qué no. O cual fixo que todas as demais autoridades se ergueran e fixeran o mismo. Eu creo recordar que nese contexto había incluso autoridades que noutras circunstancias non o facían. Y todo el mundo pues escuchó impávido pues el himno gallego y aplaudió al final pues rabiosamente. Es una anécdota graciosa, simpática y ocurrente, pero que así fue. Aquilo foi moi comentado, foi sobre todo nos círculos así dese franquismo que xa se daban conta que Franco lles iba a morrer e nos que empezaba a haber unha aperturistas e tal. Eu recordo que moitísima xente se dirixiu a nós para preguntarnos como fora aquilo e se podíamos ter información, digamos, privilexiada do asunto e tal. E se era verdad que Franco mantuvera unha actitude respetuosa co himno e tal.